Hoxe utilizamos en moitos momentos a frase "teño fame". Dame a min que despois de ver este capítulo quedarános claro a diferenza entre fame e apetito. Adéntrome no concello de Vilalba con ganas de aprender de dúas grandes persoas. Eu tuve moitas experiencias boas e malas. A miña vida foi unha historia. Fun a Ferrol á escola da Fonte, á calle do Sol, 3 anos. Despois, eu estaba solo ali, eu era un crío da aldea. Eu era un auténtico cateto cos cativos que había ali. Me acordo perfectamente que me cantaban unha canción. De verdad? E acordaste da canción? Sí. Cántame. Me decíanme: aldeano rebudo, vete a tu tierra y verás a tu madre comiendo hierba. ¿Qué me dices? En el puerto de Ferrol. Que era o Ferrol do caudillo naquele momento. Exactamente. De que ano estamos a falar? Do 43, 44, por aí. A escola de antes adaptábamos só que nos presentaban, non había outra cousa. Entón había que adaptarse a él. Nas mesas eran de 2. Entonces en cada lado tiñan unha entrada e tiñan como uns tinteiros de porcelana e tiñamos unhas plumas que con un rebito de madeira para escribir con elas. E a veces dicíamos que se esgallaban porque se abría a punta, depois xa non escribía. Nas mesas eran de 2. Entonces en cada lado tiñan unha entrada e tiñan como uns tinteiros de porcelana e tiñamos unhas plumas que con un rebito de madeira para escribir con elas. E a veces dicíamos que se esgallaban porque se abría a punta, depois xa non escribía. Se levabas por unha parte, pois deixabanche falar. Pero se levabas por outra, cortabanche o camiño enseguida. Entendes? A salida, casi sempre, na maior parte delas, se cantaba ao caro ao sol. Libros, había que comprarlos todos. Eu me acordo que me chamaba moito a atención por aquelas fechas que os que foran á escola antes de nosotros non pagaban os libros. E dábanos. Que los daban, e nosotros tiñamos que comprar todo. Así íbamos. Eu, por exemplo, iba 2 kilómetros andando desde a miña casa á escola que había. E de paraguas levaba un saco doblado con caripucho posto na cabeza, colgado ao lombo. Era o que me sacaba cando chovía. Non tiñas outra cousa. E nos pés levabas unhas zocas. Unhas zocas cheas, se enchían de areas, non aguantaba os pés dentro da zoca. Casa. Claro, a mí o que me quedaba era ir coas vacas ao monte. Teño tido días no monte coas vacas e ter fame. E non tiña que comer. Se era no mes de outono non había problema, porque íbamos a unha terra, collíamos unhas patacas que estaban a punto de recoller, levábamos a un montón de borrallo, metíamolas ali, en canto se asaban, comíamolas. Pero as patatas non eran vosas. No. Eran roubadas. Roubadas. Ou prestadas. Prestadas non, que aquelas nunca lle las volvíamos. Entendes? E ao mellor encontrar, meter a mão no bolsillo e encontrar un pedazo de pan, unha corucha de pan, pero o dentro non entraba, de dura que estaba. Como sabíamos todos, sabíamos onde había unha fonte, íbamos, metíamoslo na fonte un rato, en canto ablandaba, comíamoslo. Sí. Eu vivín todas as historias. Vivín as historias de cando a Fiscalía, cando viñan polas casas e os labradores lles levaban todo canto había. Cambiouche a cara agora. Eso sí, porque eso era duro. Reorganizábanse entre veciños e no monte, onde había unhas canteiras, cubríano e escondían ali todo.
Para que non lle roubaran. para que a Fiscalía, cando viña, non lles encontrara a Casa Baleira. Xa sendo máis grande, ata que o meu pai comprou un coche en sociedade con outros dous señores. E andábamos polas aldeas ás patacas e vendíamolas en Ferrol. E entón eu andaba co camión, despois xa non andábamos ás patacas, que andábamos ao transporte para Tuxeiro, para Roberto Tuxeiro, na Caliza, de Meira a Puentes. O camión non daba para si. Tuxeiro cobraba ben, pero a nosotros pagábanos unha miseria. Eu pensaba moito e decía, Dios, pero eu non faigo nada. A mí na casa da muller estáme criando unha pequena que teño, e eu non gano nin pa min. E un día dixenlle ao meu pai, mire, isto non pode ser así. Marcho. Isto non pode ser así. Dixenlle, mire, pa martes, era un viernes, pa martes que ven eu xa non viño a traballar. Vou a Lugo fazer un pasaporte. E tiñas claro xa pa onde querías marchar? Claro, que eu tiña un amigo, porque eu había pedido xa un contrato a unha fábrica de Suiza. Pero non me viña. Non me viña. Entonces a min apretábanme tamén, claro, eu quería ir, escribinlle a un veciño, que creámonos xuntos como hermanos, un tal José Gómez, e díxenme, contestoume dicindo, mira, saca o pasaporte e vente para aquí, que aquí tes traballo canto queiras. Para a Suiza? No, para Luxemburgo. Fun para Luxemburgo, cheguei ali, ás 12 da noite estaba o chaval esperando por nosotros na estación. E o día seguinte xa me dixo, bueno, pois xa podes ir traballar. Mañá, e donde? Vas traballar a Mercedes. E canto gano? Non me acordo que me dixo tanto. E na construcción canto gano? Na construcción ganas o doble. E dixenlle eu, pois eu aquí veño xa os cartos, que non veño a pasalo ben. Así que se faz o favor, e traballo vou con vosotros. Dixo, podes vir mañá xa, Entonces eu fun para a construcción. E díxome el, non vas aguantar co frío. E dixenlle, ben aguanto. E aguantei ben, sí. Cantos anos? 4 anos. Duros? Duros polo frío, e duros por aquilo de que estás, falta xo que máis queres. Que eso prácticamente é ruína dun. Ese é o que nós chamamos morriña. A morriña é unha enfermedade que está dentro do teu estómago, que non sabes se vai para un lado e se vai para outro. Está aí unha cousa que te impresiona e che trae eso, trincaba presionando sempre. É como un peso aí no peito. Exactamente. Unha cousa que tes aí é un día, pero vaise o pensamento a eso sempre. Claro, unhas persoas máis que outras, Eso é por normal. O que non ten cariño á familia, pois dalle igual, penso eu. Pero a min pasaba eso. O mundo agora está convulso, con moitas crudas realidades. Ti viviches unha guerra. Sí, a mí tocoume, cando fixen a mili, tocoume para San Sebastián, por letra, no sorteo. Pero neste momento foi cando se alzaron os moros, no norte de África. Entón facían falta máis letras, e eu fui incluído nelas. E fun destinado á Intendencia General de Ceuta. Os 4 meses, cando baixamos do campamento, a min por letra colléronme para un polvorín que hai no alto de Ceuta, que agora é Moruno aquilo, moi famoso.
unha montaña que está toda hueca por dentro. E ali botamos casi un mes. E ali foi tamén a experiencia máis gorda, porque houve un follón nunha praia, abaixo. E un soldado que estaba facendo guardia na praia, entraba un moro con un cuchillo para sacar, porque o deles era facerse cos mosquitos. Cas armas, claro. Claro. E o cabo de guardia, que estaba lexos, chamouno, pero coas alas outro non se enterou. E cando o moro pasaba entre as pedras e a auga, pola praia, o cabo de guardia, que estaba no sala, tiña unha ametralladora, matou-no. Unha ametralladora que fusilou. E armouse un tal revuelo no pueblo que se alzaron todos, aquilo puñía medo. O cabo de guardia, que estábamos descansando, á xunta da noite, presentouse xa cun rabaño, un brazado de mosquetós e correajes. Estábamos en calzoncillos, correaje e fusil, bombas de mano e balas hasta na recámara. E despedíronos. Se alguén ven por ali, dábanos antiseña, e o que non contestara a santiseña, fuego. Fuego con el. Santo e seña, Claro. eso acórdame como dicía meu avó. Sí, santiseña. Santo e seña era para que deran a seña. O cabo de guardia, mandado polo jefe de guardia, dicixe, por exemplo, alto, quen va? Se a santiseña era España, España xa estaba. Se era outro nombre calquera o que fora, pero había que contestar a primeira palabra esa, senón fuego. Xa quedábase ali. Ai, quedabas, eso está claro, Se estas paredes falaran. Ai, Rubén, se falaran as paredes. Eu conteiche as morriñas que pasamos nosotros, que, claro, sofrimos moito, pero os que quedan na casa tamén sufren bastante, polos que se van, porque non saben onde van, nem como non é. Eu, pa muestra deso, podoche presentar a unha amiga miña, que a súa familia prácticamente emigrou toda e ten moitos recuerdos de como pasaron os que quedaban na casa comparado cos que se iban. Hola, hola, que tal? Como estás? Que tal? Como estás? Boa tarde. Ben, boa tarde. Todo ben? Ben. Sí. Pois sí. estáme dicindo aquí o noso amigo Aurelio que tú tes esa visión dos que Sí, quedastes na... eu teño moitos recuerdos do que a mí me contaban miña bisabuela, dos seus fillos, de cando foran a emigración, como xuntaran os cartiños para ir, porque claro, costaba moito un viaxe, ir a Habana, costaba moito, entonces tiñan que recopilar cartos, e non había. Tiñan que vender árboles, tiñan que vender animales, tiñan que vender incluso algunha finca para ir. E esa morriña, eles sentían un tipo de morriña, e vos que tipo de dor ou que tipo de morriña os que quedabades sentíades? Os que quedaban aquí, o que sentían era dolor por non convivir con eles. Non conocían a familia, tiñan familia lá, nin a conocían, nada máis que por cartas e por fotos, sabían que estaban ben e eles sentíanse felices de que os fillos estaban ben. Pero, sin embargo, non nos podían abrazar, non se podían oír as súas voces, non podían oír nada. E tiñan a esperanza de que fixeran cartos e de que viñeran. E que, por lo menos, comían ben e estaban ben. Entonces, as madres quedaban felices. Dicían que, bueno, os meus fillos teñen ali un futuro, están ben, non o pasan mal. Ter un fillo en Cuba era ter algo importante en algún sitio. Era importante. E que lle fora ben. E cando falaban entre deles, o meu fillo vai ganar para unha casiña, vai ganar para ter algo. Efectivamente, conseguiron muchísimas cousas. A miña bisabuela mandábanlle o colacao
en polvo xa lle mandaban dalá para que se alimentara. Toda orgullosa dicía, isto mandaron os meus fillos. E cando viñan os fillos, que volveron, regresaron, que traían os baúles cheos de roupa. Traían bolsos, traían sábanas boas, combinacións para as mulleres, que eso era algo importante. Traían joyas, chamabanlles os aretes, os pendientes, cadenas de oro. Era o que, cando eles viñan, regalábanllelos ás hermanas e ás madres, porque generalmente emigraban os homes, pero as mulleres moi pouquiñas. Eu tuve unha tía que tuvo un fillo de solteira, e como lle morrera a madre de pequena, non tiña madre, nin tiña... vivían pobremente, moi pobremente. E tuvo un fillo de solteira e morreulle ao nacer. E un tío dela levou unha de ama de cría pa a Coruña, a amamantar unha nena, que era filla dunha señora que tiñan moitos posibles, tiñan barcos e tiñan de todo, entonces ela iba a amamantar a nena, porque a madre non lle daba de mamar a nena, que para iso existían as amas de cría. E foi da ama de cría para alá, e axiña que a nena xa foi así máis grandiña, o tío levouna para Cuba. Estuvo en Cuba hasta a Revolución. Alá se casou con un cubano e despois volveu, regresou sin nada. Viña pobre de todo. Estuvo aquí durante 5 anos, vivindo un pouco do que lle dábamos a familia, porque non había profesión reconocida, nin nada, ela xa tiña os seus anos, e ao final volveu a ser emigrante. O marido era cubano e se foi para Miami, ela viveu e ela morreu en Miami. Os emigrantes como Aurelio, eu lles agradezco muchísimo que fixeron por a parroquia e o que trouxeron para aquí. Trouxeron cultura, trouxeron diñeiro para moverse, volveron outra vez a enseñarnos o que eles aprenderon polo mundo. Eu estou moi contenta de que a xente se mueva e a xente non se estanque nun sitio solo. Moitas gracias por darlle a túa visión de antepasados que emigraron a Cuba un lado e outro, e que estuvera presente aquí Rubén para aprender. Para aprender, enseñarnos a nosotros moito do que é a vida e do que nos queda de aprender por diante. É importante poñer en valor o que temos, non o que nos falta, senón o que temos, porque o que nos falta non é noso, que tú dices, non é noso, pero temos muchísimo, hemos conseguido en pouco tempo evolucionar muchísimo, muchísimo. Temos que dar moitas gracias a todos os que nos enseñaron, a todos os que fostes fora, a todos os que luchastes porque isto fora un pouco mellor. É o que nos queda por evolucionar ao lado de xente como a vos. Grazas Aurelio, grazas Chelo, canto nos deu a emigración, pero tamén canto nos sacou. Quero adicar este capítulo a todos os que emigraron, pero por suposto tamén os que ficaron. Sí, a eses que ficaron sufrindo en silencio a falta dos que loitaban para mandar os cartiños para a nosa Galicia. Dei calogo a Rieiros.